nun estado no que non se considera agresión sexual que 5 homes me mentan de noite nun portal, agarrándome dos pulsos, cando estou en estado de embriaguez, aproveitando a súa evidente superioridade física e numérica. Non se considera agresión sexual que me penetren simultaneamente, a min e os meus 18 anos, pola boca, polo ano, pola vagina, mentre me gravan cos seus teléfonos. Non se considera agresión sexual que nesas condicións ejaculen dentro de min e o fagan sin protección. Non se considera agresión sexual que eles estén moi eufóricos, jaleándose e pedindo a berros turno. Mentres eu non fago nin a máis mínima moza de estar disfrutando desa situación. Vivo nun estado no que non hai nin rastro de agresión sexual, no que os que falan de que hai que llevar burundanga que logo queremos violar todos, difundan vídeos con contenido sexual no seu aparello. 7 vídeos explícitos nos que se ve como me humillan, como me vexan. Non hai rastro de agresión sexual cando despois da súa feitoría eles van seguir ca súa festa e a min me deixan tirada nun portal sin roupa, roubándome o móvil antes de marchar para que non poda poñerme en contacto con ninguén. Nada fai pensar que haxa sufrido unha agresión sexual, aínda que este soa de madrugada, chorando nun barco dunha cidade desconocida, ata que unha parexa me topa e chama a policía. Non hai agresión sexual, aunque os guardias, personal médico e o meu estrés postraumático digan o contrario. Non hai agresión sexual, aínda que 2 anos despois siga precisando asistencia psicolóxica. Non hai agresión sexual porque a educación sexual no meu país nos la ensina o porno. Contra as que sei que non podo, decido volverme tan louca. Co meu asesinato podo axudar a que alguén aí fora crea a miña versión. Vivo nun estado no que se acepta ser violada para poder seguir
nos cosifica e ao final somos iso, só un corpo, inerte, un corpo sen vida. De feito, mira hasta que punto se nos cosifica, que aunque parezca increíble, moitos aínda non teñen claro cando estamos disfrutando ou cando estamos sufrindo. Vivo nun estado no que sei que antes de ter 25 anos poderei volver a toparme con eles en calqueira rúa, en calqueira festa, en calqueira cidade. A José Ángel